Finca Miller é un proxecto que comeza a finais dos anos 90, cando varios dos actuais propietarios chegan aquí a esta zona de Aldea da Millera e se atopan coas casas e cos viñedos totalmente abandonados e van reconstruindo as casas e a bodega. Paralelamente van recuperando o viñedo, van plantando esa finca que temos detrás, que é unha finca que actualmente conta con 10 hectáreas. Intentamos elaborar viños únicos que reflexen un pouco o noso viñedo e o noso paisaxe e ofrecer un produto diferente e único, así como unha experiencia nas visitas, nas catas e en todo o que ten que ver ca parte turística, ofrecer algo único, exclusivo e de alta calidade. En este proxecto principal é a tranquilidade, a calma, darlle o tempo que necesitan os nosos viños. Formar parte de Galicia Calidade supón a entrada en certos mercados, formas de visibilización para o noso produto, unha garantía de que os nosos produtos cumplen unha serie de condicións, porque a xente sabe que si o sello de Galicia Calidade está presente é porque cumplimos con uns requisitos e con unhas especificacións que nos fan diferentes.